Entón sempre me costou o asunto da náutica. Estuve rodeado de vos amigos sempre, os mellores patróns da Coruña, de Vigo e Marín, por suerte, pois foron amigos meus. Entón, todos que sabían os homes, eu que iba quitando, iban preguntando, iban anotando datos, anotando, os barcos perdidos que había por adiante. E depois, agora, cando ao final, teño todo en archivos, teño todo por aquí, pois teño aquí centos e centos de barcos perdidos, de todo canto hai no mar por aí perdido, teño todo por aquí archivados eu. Entón, pasénos aos planos. Hai centos de cascos, centos de barcos perdidos, pero a mellor que dean peixe hai moi poucos. A mellor hai 3 ou 4 nunha área dunha milla, e hai un que dá peixes, que dá meros, hai un que lle colles, a mellor 20 ou 30 meros todos os días. E outro que está a 10 metros, ou 30, ou 40, 50 metros, non colles un. Que hai un casco, que é un pesquero finés que foi ao fondo aquí, que este eu tiña controlado, ao chegar o mes de enero, tiña controlado. Iba ali, non collía nada, viña para casa, porque xa non iba a ningún lado, perdí o tempo. Ao chegar aquí os peixes se iban por todo, e se iba, daría unha semana, estaban por todo. Pero mentes ali non ter peixes, non vais a ningún lado, que non colles un, Aquilo era como un barómetro, hai que ter lo localizado. Tiña todo mal ordenado en libretas, teño centos de barcos perdidos, todo canto hai no mar prácticamente, tiña meus amigos, bueno, sempre fui anotando por aí. Cando deixen de ir ao mar agora, pois pasei, bueno, douse por pasar todo ordenado, pasar todo limpio, planos, pillo todo ordenado, que tipo de barco é, os que morreron no barco, no fondo a historia dese barco. Pasei días enteiros buscando un casco, días enteiros sin atopalo, o barco mudaba para outro, menea, e ao final viña para casa sin nada, vacío, e o que eu volvía a insistir igual, hasta que eu collía, claro. Antes había, mellor na Coruña, 3 ou 4 patróns, en Vigo 3 ou 4 patróns, e depois había de montón, pero patróns que tiñan nombre había como todos lados. Que había que eran pagados, tiñan un sueldo, mas tiñan un porcentaje cada ano, daban, porque eran fichados como un xogador de fútbol, porque, bueno, as casas amadoras, Casamaro fichaba tantos millóns ao ano, e tanto por ano, igual levaban 8 ou 9% da pesca, bruto, que eran moitos cuartos nos tempos, Un home para ser patrón tiña que levar 40 anos nun barco, 30 anos, non se facía patrón da noite a mañá, porque había que aprender, conocer a costa, un montes todos da costa, desde a Coruña hasta a Guardia, hasta Portugal, hasta fora, que era importante conocer os montes, senón non dabas perdido máis adiante. O fondo do mar se conocía como aquí, O fondo do mar cas ondas se conocía, o fondo do mar, sabías polo fondo, de que houbera niebla, sabías onde estabas, polo esquema que che facía fondo. Eso se conseguía a base de anos, práctica de anos, traballando, non sei, hoxe non, se dan todo feito nunha carta electrónica. Vai a un barco que era estudiante, que un pouco de idea, colle un barco e pesca, claro. Os temporales máis grandes que pasei no mar, pasei moitos temporales con medios que tiña, noites por mar adiante, porque non creo que houbera moita xente que collera menos temporales do que coño eu. Vamos, que andando mar por aquí. E onde máis medo pasei foi aquí, cando chegaba de noite aquí á playa, e había que ir para terra. O barco fundeaba aí, depois o oleaje que había aquí de noite, para ir para terra nun bote, mandaba carallo a xente. Iso era aí, Espinheiro de morrer aquí. Entón, o medo peña sempre foi aquí, Quero plasmar, deixar plasmado aquí a historia, para que non se perda, mas é un joven para mí, pasar aquí, paso os días enteiros aquí metido, ordenando a historia dos barcos, leyendo historias, pasando a limpio.